Pasamos ao punto que é a proposta para aprobación definitiva con carácter parcial e condicionado do PERI de Xinzo, número 1 Portela, do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Reforma Interior do PEONR, número 1 da Portela. Ten a palabra a señora Fernández Aguas. Sí, en primeiro lugar, quero comezar pedindo desculpas pola urxencia desta convocatoria. Son plenamente consciente de que non é a forma ideal de traer a pleno un expediente urbanístico destas características. Sei que falamos dun documento complexo, con informes técnicos, informes xurídicos, sectoriais, alegacións, condicionantes e unha proposta de acordo que require tempo de lectura e análise. Tamén entendo perfectamente que vostedes, os grupos da oposición, poidades vos sentir incómodos por recibir a documentación con tan pouca marxe. Non vou negar esa realidade, nin vou restarlle importancia, ao contrario, quero recoñecelo expresamente desde o primeiro minuto. Entendo que se poida criticar a forma e tamén que se poida dicir que o tempo para estudar a documentación é moi reducido e que se nos poida pedir unha explicación. E precisamente por iso quero explicar con claridade por que estamos hoxe aquí e por que se trae este asunto con carácter urxente. A razón é moi concreta. Hoxe remata a vixencia da prórroga do informe ambiental estratégico deste plan especial. No mandato anterior, no goberno do Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, este informe ambiental foi solicitado e foi formulado no ano 2018. Xa neste mandato, cando retomamos a tramitación, solicitamos a súa prórroga para poder continuar co expediente. Esta prórroga foi concedida polo prazo máximo legalmente posible, que era 2 anos. Ese prazo remata hoxe, 25 de xuño de 2026. Solicitamos, como ben dixen antes, unha nova prórroga, pero non foi posible. Por lo tanto, non estamos aquí por unha falta de respeto, estamos aquí porque, se non adoptamos un acordo dentro da vixencia do informe ambiental, pois corremos o risco de ter que volver atrás e reiniciar unha parte moi importante da tramitación. E iso tería unha consecuencia directa, que é atrasar de maneira notable o desenvolvemento do plan especial e con el a posibilidade de contar co futuro centro de día na parroquia de Xinzo. Cando chegamos ao goberno, en xuño de 2023, retomamos este expediente a petición da Comunidade de Montes de Xinzo e coa vontade clara de desbloquear un ámbito que é moi importante para esta parroquia. Este plan especial non é un simple trámite urbanístico, é un instrumento que permite ordenar o núcleo rural da Portela, mellorar a accesibilidade, resolver cuestións de urbanización, avanzar na obtención de solo para equipamento e dar encaixe urbanístico a unha actuación moi necesaria. E dentro deste ámbito hai unha prioridade política e social para este goberno que é que Xinzo poida contar cun centro de día. Por iso, este é o obxectivo principal desta proposta. Non vimos a outra cousa que a pechar e a continuar con este trámite. É dicir, o que queremos é aprobar expresamente aquelo que, segundo os informes técnicos e xurídicos incorporados ao expediente, pode ser aprobado e deixar condicionados ou excluídos aqueles extremos que deben completarse ou incorporarse nun documento refundido posterior. O expediente conta con informe técnico municipal favorable que conclúa ademais que a documentación é completa, axeitada e que se axusta ás determinacións do plan xeral e á legislación urbanística vixente. Tamén conta con informe xurídico favorable, a aprobación definitiva parcial condicionada, no que se indica que os condicionantes pendentes non afectan a ordenación esencial do instrumento e poden incorporarse posteriormente no correspondente documento refundido. Que é o que queda pendente ou condicionado? Pois, en primeiro lugar, as determinacións derivadas do informe da Secretaría do Estado de Telecomunicacións e Infraestructuras Digitais que afectan a determinados textos e que deben incorporarse correctamente no documento. En segundo lugar, a documentación definitiva que dé a cumprimento ao informe favorable condicionado da Confederación Hidrográfica, especialmente en relación coa concesión de abastecemento co caudal necesario para os usos previstos. Xa contamos con este informe favorable condicionado que, ademais, se deu contestación a ese outro informe que o que pide que nos acepten eses novos recursos hídricos que vamos a captar. En terceiro lugar, a documentación técnica complementaria vinculada á administración competente en materia de estradas, en particular en relación co estudo de tráfico, capacidade e co estudo acústico. Documentación que xa foi incorporada ao expediente e que ademais nos trasladan desde a Delegación de Carreteras en Pontevedra, desde o seu jefe de servicio,
que xa está con informe favorable por parte de Galicia en Madrid e que será remitido a este Concello na maior brevidade posible. Por lo tanto, a proposta é aprobar o que se pode aprobar, condicionar o que debe quedar condicionado e obrigar a elaboración dun documento refundido posterior que terá que pasar por estes servicios técnicos e xurídicos municipais e polos organismos competentes cando resulte legalmente exixible. Tamén quero facer referencia á participación pública porque é importante que conste que este non foi un expediente tramitado ás costas da veciñanza. Este plan especial expúxose públicamente 2 veces e realizáronse numerosas reunións na parroquia de Xinzo, máis de 6. A primeira exposición pública produciuse tras a aprobación inicial pola Xunta de Goberno Local no ano 2024. Neste trámite presentáronse 20 escritos de alegacións que foron estudados e, posteriormente, cando se elaborou o documento para aprobación definitiva e se incorporaron modificacións derivadas das alegacións e dos informes sectoriais, este Goberno decidiu volver a expoñelo outra vez a exposición pública. Fixémolo precisamente porque entendemos que os cambios introducidos podían ter carácter substancial e porque consideramos que o máis prudente, o máis garantista e o máis transparente era abrir de novo o trámite de participación pública. Nesta segunda exposición pública non se presentou ningunha alegación. Respecto das alegacións presentadas na primeira exposición pública, estas foron 20. Unha alegación individual que foi estimada ao solicitar a exclusión dunha parcela do ámbito porque se comprobou que esta exclusión non comprometía a coherencia nin a funcionalidade da ordenación. Outras 18 alegacións, de contido substancialmente coincidente, foron estimadas parcialmente. Nelas formulábanse cuestións relativas á delimitación do ámbito, á ordenación proposta, á parcela mínima edificable, ao réxime das vivendas encostadas e á execución da actuación. Non se aceptou todo o solicitado porque non todo era compatible coa ordenación final nin co plan xeral, pero si se incorporaron modificacións e aclaracións que melloraron o documento. E a alegación da Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Xinzo relativa á ampliación dos accesos previstos mediante conexións directas coa Nacional 120 foi desestimada porque esta solución non resultaba viable a vista dos criterios sectoriais en materia de estradas. Desde o misma nos indicaron que era desfavorable esta petición. É dicir, que escoitouse, analizouse, estimouse o que procedía e estimouse parcialmente o que podía mellorar o documento e desestimouse aquilo que non era compatible coa ordenación ou cos informes sectoriais. Tamén quero facer referencia aos tempos do expediente, indicar que desde que esta Concellería tratouse en todo momento de impulsar o expediente de evitar que permanecera parado no Concello o menor tempo posible. Evidentemente, nun instrumento urbanístico como este, hai fases que non dependen só do Concello, hai informes sectoriais que deben solicitarse a outras administracións, hai autorizacións que deben emitirse por organismos competentes, hai documentación que debe ser modificada polo equipo redactor, hai condicionantes que deben incorporarse e hai informes que dependen de prazos alleos a esta administración municipal. Pero cando o expediente dependía de aquí, deste Concello, a vontade sempre foi a mesma: movelo, requerir, corrixir, atar o documento e avanzar. O tempo principal da tramitación estivo condicionado por estes informes sectoriais, por as autorizacións de outras administracións e polos axustes técnicos necesarios para poder traer hoxe aquí un documento cun informe técnico e xurídico favorable a aprobación definitiva parcial condicionada. Polo tanto, os puntos que se levan a acordos son os seguintes. Primeiro, resolver as alegacións presentadas durante a tramitación do expediente do seguinte xeito: estimar a alegación presentada por unha persoa particular relativa á exclusión dunha parcela do ámbito do plan especial ao comprobarse que a súa exclusión non compromete a funcionalidade nin a coherencia da actuación proposta. Estimar parcialmente as 18 alegacións de contido substancialmente coincidente, incorporando ao documento as modificacións e aclaracións recollidas no informe de participación pública elaborado polo equipo redactor e desestimando o resto das peticións formuladas por non resultar compatibles coa ordenación finalmente adoptada. Desestimar a alegación presentada pola Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Xinzo ao non resultar viable a ampliación dos accesos solicitados á Estrada Nacional 120 de conformidade cos informes emitidos polos organismos sectoriais competentes. Segundo, aprobar definitivamente, con carácter parcial e condicionado, o Plan Especial de Reforma Interior do Plan Especial de Ordenación do Núcleo Rural número 1 a Portela, do Plan Xeral de Ponteareas, redactado por Ordenación Territorial de Infraestructuras e Medio Ambiente SL, Óptima SL, segundo a documentación incorporada ao expediente e de conformidade cos informes técnico e xurídico emitidos.
Terceiro, condicionar a eficacia plena do presente acordo á incorporación ao documento refundido das determinacións derivadas dos informes emitidos pola Secretaría do Estado de Telecomunicacións e de Infraestructuras Digitais, pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil e pola Dirección Xeral de Estradas, así como a validación da citada documentación polos organismos competentes cando resulte legalmente exixible. Cuarto, requirir ao equipo redactor a presentación do correspondente documento refundido para a súa validación polos servizos técnicos e xurídicos municipais. Quinto, remitir o expediente ao Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia e practicar as publicacións legalmente exixidas para a entrada en vigor do instrumento. E sexto, notificar o presente acordo ás persoas interesadas e ás administracións públicas que emitiron o informe durante a tramitación do procedimento. Moitas grazas, señora Fernández Tavos. Ten a palabra o señor Ucha. Bo día a todos e a todas. Agradecendo as disculpas. En política non só valen as disculpas, porque isto é reiterado. Non é a primeira vez que pasa nesta legislatura. Levamos 3 anos de legislatura e constantemente estades improvisando. Vos que alardeades de xestión, isto é un auténtico desastre. Si xa había motivos, Silvia, para que colleras as túas cousas e te foras deste Concello, eu creo que xa demostras claramente a desidia e a falta de capacidade para estar no posto no que estás. Non só non escoitas a cidadanía, non só utilizas o capricho personal para facer política, sino que, ademais, denota unha falta de empatía e de capacidade para gestionar os fondos públicos. Isto é un auténtico desastre. A proposta está asinada o día de San Xoán. Este expediente leva no Concello desde o ano 2017. De verdade isto era urxente? Ou foi unha falta de responsabilidade da concelleira? De verdade non hai unha responsabilidade política en que un expediente deste calado acabe convocándose nun pleno ás 11:15 da noite de San Xoán para celebrarse 10 horas despois? Se manda un WhatsApp pola tarde nun día festivo para notificar que seguramente haya un pleno, se confirma ese pleno por WhatsApp ás 10 da noite e se notifica oficialmente ás 11:15. De verdade non hai ninguna responsabilidade política, ademais dunha desculpa? Agradecemos a desculpa, moitísimo, pero aquí hai responsabilidades políticas e non é a primeira vez. A Concellería de Urbanismo deste Concello é un auténtico desastre, pero desde arriba a abaixo. Vostede dixo que en decembro do ano 23 que iba a haber plan parcial un ano despois. Estamos en xuño do 2026 e o plan parcial sigue sin ser unha realidade. Vostede venderá públicamente que si non sei que si non sei canto, etc. Porque os medios de comunicación os controlades, porque o relato o controlades, pero a verdade non. Seguimos sin plan parcial, temos unha escola infantil destrozada, temos unha escola infantil nova con algunhas deficiencias que o tempo porá onde teña que por, e agora isto. O modelo urbanístico de Pontareas, cale? Ademais da improvisación e da falta de responsabilidade. O capricho persoal dunha concelleira. O capricho persoal dunha concelleira e dunha alcaldesa. O capricho persoal dunha concelleira, dunha alcaldesa e do concelleiro de Facenda. Ese é o goberno de Pontareas? Que 3 persoas deciden o noso futuro urbanístico? Ese é a responsabilidade política? De verdade vostede non vai a dar explicacións públicas da súa xestión? De verdade vostede considera que o está facendo ben? De verdade vostede, se estivera na oposición, non estaría pedindo a dimisión do concelleiro ou concelleira urbanista de urbanismo con este desastre de procedimento? Cando se deu conta vostede de que isto caducaba? Quen llo advertiu? Non ten vostede unha axenda? Falle gracia. Falle gracia, concelleira. De verdade vostede pensa que isto é democracia? Vostede considera que é normal
que eu reciba un WhatsApp ás 10 da noite e reciba un correo electrónico de notificación dun pleno extraordinario ás 11:10 da noite. De verdade vostede cree que isto é democracia? Decía yo antes na xunta de portavoces, mira, vamos a supoñer que eu non durmo esta noite, que recibo a documentación ás 11:10 da noite, o acceso á documentación ás 11:10 da noite, que me levanto da cama na que estou dormindo co meu fillo, que collo un ordenador e me poño a traballar supoñendo que non durma eu e supoñendo que os meus dous fillos estén dormindo e que non teña unha noite onde teña que atender absolutamente ningún tipo de inconvinte familiar, que eso xa te digo que cun bebé de 7 meses e un neno de 2 anos e 9 meses é imposible. Pero vamos a supoñer que eu teño todo o tempo disponible para este concello e me sento no meu ordenador e durante 10 horas, en concreto 9 horas e media, dedico exhaustivamente a analizar este informe. Mira, o expediente, consta de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 carpetas. Dentro de cada carpeta hai decenas de documentos e subcarpetas con outras decenas de documentos. Algúns deles, documentos de ortofoto e documentos de cartografía que incluso no meu ordenador pode que non teña o programa axeitado para poder analizalos. Arquivos en AutoCAD, en AutoCAD non, en archivo AutoCAD, arquivos que pesan decenas para poder gestionalos con rapidez, documentación desde o ano 2017, informes repetidos, informes reiterados. De verdade vostede cree que isto é democracia? De verdade vostede cree que nós podemos facer o noso traballo así? De verdade vostede non sabía que isto iba a suceder? Se vostede sabía que isto non sabía que isto iba a suceder, dimita hoxe mesmo. Se vostede sabía que isto iba a suceder e non lle facilitou a oposición a documentación, dimita hoxe mesmo. Esta é o resumo de como funciona este concello. Improvisación e propaganda. Porque estou seguro de que daqui va a sair unha nota de prensa. Improvisación e propaganda. Porque, desgraciadamente, a cidadanía non ten nin tempo nin educación democrática para poder analizar o que está sucedendo hoxe aquí. Quen pode estar hoxe vendo un pleno ás 9 da mañá? Moi poucas persoas. Quen ten a educación democrática para poder analizar estes expedientes como veciño ou veciña? Moi poucas persoas. Polo tanto, a xente vai a ler a noticia que se publique, vai a ler o post que se publique, ou incluso vai a escoitar as nosas reaccións no boca a boca. E a xente se fará unha idea do que sucede, porque, a xente, por condición, é boa e se fía das persoas. E vos lanzaredes o relato de que Pontareas va moi ben, de que Pontareas non sei que, de que Pontareas non sei canto, e haberá xente que vos creerá. Pero de verdade vostedes pensades que isto é forma de xestionar un concello? Os compañeiros de bancada non teñen nada que dicir. Me gustaría saber que estaría facendo Juan Carlos González Carrera si isto o fixera o Bloque Nacionalista Galego. El gobierno del caos. Estaría Nico por aí co teléfono grabando a Juan Carlos Carrera. El gobierno del caos, que desastre, que locura, madre mía, que non sabe que, non sei cuánto. Estaría facendo eso. Pero ahora, silencio. Silencio absoluto. Silencio absoluto porque aquí quen manda é quen manda. Eu doulle un consello, Juan Carlos González Carrera. Quizáis é cuestión de tempo, porque é certo que a alcaldesa está máis centrada en Madrid que en Pontareas. Quizáis poida ser cuestión de tempo que a alcaldesa nos deixe outra vez tirados e vostede asuma a responsabilidade que desexa asumir, que non é outra que a da alcaldía. Pero creo que apostar todo ao negro é complicado en política e creo que lle vai a pasar factura. Vostede ten intereses en Pontareas, a alcaldesa non. A alcaldesa ten intereses persoais, que están en Madrid ou en Compostela, pero non están aquí. Ti e eu estamos nas antípodas políticas, discutimos moitísimo, pero temos unha cousa en común, que a nos nos interesa o que lle pasa aos veciños e as veciñas de Pontareas. E nos interesa de verdade. E nos interesa sin matices. E nos dá igual a quen voten esas persoas.
E iso é algo que eu dixen aquí moitas veces de vostede, pero a alcaldesa non. A alcaldesa non ten esos intereses. A alcaldesa lle vai deixar tirado cando considere que o posto que lle ofrecen é mellor que este. E se non, tempo ao tempo. Isto é un desastre urbanístico. E só lle pido unha cosa á CIP. Non lle pido ni que o faga en público. Faga en privado. Pida responsabilidades sobre isto. Pida responsabilidades, pero non por nós, nin polo Bloque, nin polo PSOE, nin pola propia corporación. Pídao por veciños e veciñas de Xinzo. Isto é un auténtico desastre. Este proceso de inicio a final é un auténtico desastre. Eu coñezo persoas que están involucradas neste proceso e están cansas, tremendamente cansas. Dito isto, a cuestión central de isto, Silvia, vale, vamos a construir un centro de día. Como o vamos a xestionar? Quen vai a xestionar ese centro de día? Vamos a facer todo este proceso administrativo para que logo veña unha empresa a lucrarse dese centro de día? Vamos a facer todo este proceso con cartos públicos, todo o traballo dos funcionarios e das funcionarias, todo o traballo da corporación, todo o traballo das administracións públicas, todos os cartos das administracións públicas, para que cando este construído veña unha empresa a sacarlle rendemento? Unha empresa que tampouco ten os seus intereses en Pontareas. Porque entendo que vostedes tedes pensado isto. Se estades facendo este procedimento, entendo, Pontareas en Común entende, que sabedes como se vai a xestionar isto. Quen o vai a xestionar? Suso, facemos a aposta que fixemos co lixo. Acertei co lixo. Queredes que fagamos outra aposta? Non somos adiviños, pero sabemos como funciona. A sociedade, algo sabemos. O vai a xestionar unha empresa privada. E o vai a xestionar unha empresa privada que vai a colocar os beneficios empresariais por riba do benestar das persoas maiores. Por suposto que é necesario un centro de día en Xinzo, por suposto. Por supostísimo que é necesario un centro de día en Guláns, por suposto. Non vos esquezades dunha cousa, foi unha promesa electoral no ano 2023. Estamos no ano 2026. Vai ser difícil, que esa promesa electoral se poida cumplir. Volverá a ser unha promesa electoral. Nós non vamos a engañar a cidadanía. Nós non lle vamos a prometer a cidadanía cousas que sabemos que en 4 anos non se poden facer. Ou que, polo menos, non se poden facer todas as que se propoñen. Nós vamos a ser honestas coa cidadanía. Non lle vamos a decir o que queren escoitar. Lle vamos a decir o que creemos que teñen que escoitar. Non lle vamos a prometer farolas na porta da casa, non lle vamos a prometer contenedores de colores na porta da casa, ni lle vamos a prometer desbroces o día da festa, ni lle vamos a prometer un centro de día. Non lle vamos a decir á cidadanía que vamos a facer un concello aberto e transparente, que vamos a ser honestas, que vamos a decir a verdade e que vamos a cambiar a forma de facer política. E que elas e eles van a ser as verdadeiras protagonistas do proceso. Esa é a nosa humilde proposta. Pero xamais mentiremos á cidadanía. Xamais. E, desgraciadamente, a falta de tempo e a falta de cultura democrática da nosa cidadanía fai que os procesos electorais sexan como son. A xente está máis interesada moitas veces en que a alcaldesa vaya cunha libreta porta a porta dicindo que necesitas a que se cumplan as realidades. A xente a veces está máis interesada en un chocolate con rosquillas, en unha orquesta, que en que se cumplan as necesidades reais da cidadanía. É a sociedade que temos e é a sociedade que vota e é a sociedade que decide quen coloca e quen coloca. Só vos pido unha cousa. Non mintades a cidadanía. Respetad a democracia. Respetad a democracia e decidelle a verdade. E remato xa, Silvia. Non só son suficientes as disculpas, sino tamén as responsabilidades políticas. Eu creo que se a responsabilidade política non está á altura do problema que tes diante, o que tes que facer é abandonar isto, dimitir e deixar paso a outra persoa. Moitas grazas. Ten a palabra de vostedes. Sí, o señor Bouzó. Ben, bo día. Bueno, pois xa o acaba de expor o
o compañeiro, non? Un novo pleno extraordinario, convocado ás 11:30 da noite, para hoxe ás 9 da mañá. Efectivamente, nesta ocasión, pois, avisaron previamente por WhatsApp de que tiñan intención de convocalo, sin adiantar ningún tipo de documentación, sin expoñer ningún motivo. De feito, eu mesmo preguntei nese WhatsApp se non era posible deixalo para o pleno ordinario, que agora sabemos que non, pero en ningún momento se deu unha explicación de non por isto, non, simplemente pode ser, non. E xa está, esa é a forma coa que vostedes actúan, non? E veña aquí hoxe co conto de que é porque caducaba o estudo de impacto ambiental, como se fora algo que nos decatáramos onte. É dicir, onte, un día festivo, acordounos que remataba o estudo de impacto ambiental, pero que xa hai 2 anos que sabían que caducaba hoxe. Xa hai 2 anos caducaba no 2024 e vostedes pedían a prórroga de 2 anos sabendo que remataba hoxe. É dicir, levan 2 anos sabendo que hoxe era o día improrrogable. E aínda hai 2 meses pois volveron a solicitar unha prórroga da prórroga e, bueno, pois foi a propia Xunta que lles dixo que así non se facían as cousas, que o prazo era o prazo xa estipulado do día de hoxe. Será que non tiveron tempo, señora concelleira? Igual entre tanto turismo, entre tanta procesión e entre tanta foto, pois o realmente importante, a xestión importante do día a día, pois o mellor foilles quedando despistada, non? Bueno, pois igual é iso, pero ao final o que estamos vendo é que estamos no de sempre, no de sempre e no de sempre. A excusa é o tempo, non deu tempo, a realidade sabemos cal é. Xa temos dito aquí moitas veces que a vostedes estórballes a democracia, estórballes a participación, estórbanlle todos aqueles órganos nos que non están só vostedes. Nos órganos no que non están vostedes, pois vostedes eliminaríanos se pudesen. Recordamos aínda non hai demasiado tempo o propio Concelleiro de Facenda como pasaba un escrito ao seu departamento dicindo que quitasen todo o posible do pleno para que o pleno tuvese as mínimas competencias posibles. Esa é a súa democracia, esa é a súa participación e esa é a súa forma de facer as cousas nesta corporación. E é así, porque se vostedes traen hoxe isto aquí é porque a lei lles obriga. Non é porque quixesen vostedes compartilo coa corporación, non é porque quixesen vostedes que isto tivese un carácter máis público ou máis colexiado, sino porque exclusivamente lles obriga a lei. Exclusivamente porque lles obriga a lei. Senón, nin nos darían acceso a este expediente, nin nos darían acceso a ningún tipo desta documentación. Neste caso, no BNG tiñamos a información relativamente actualizada, porque facemos o noso traballo, facemos o seguimento dos asuntos municipais, tiñamos acceso relativamente recente a este expediente para ir vendo a documentación, estábamos un pouco ao día do que estaba pasando, das xuntanzas que vostedes tiñan cos veciños, dos desplantes da concelleira aos veciños, das formas que utilizaba a concelleira cos veciños, da soberbia coa que se dirixía a concelleira aos veciños, pero, claro, se nós non tivésemos esta información, chegaríamos aquí partindo de cero, porque, claro, vostedes pensan, como lle acaban de decir, que un concelleiro ou unha concelleira pode descargar e analizar centos de documentos con centos de páxinas nunha madrugada, e que sería materialmente imposible. Estamos falando de que hai documentos, por falar, por exemplo, xa só do documento de alegacións refundido, no que están todas recollidas, se non lembro mal, son 200 e pico páxinas. Un PDF con 200 e pico páxinas que leva o seu tempo ler. Falamos de outros documentos, falamos de dúcias de carpetas, falamos de informes municipais, falamos dos informes externos, estamos falando de dúcias e dúcias de documentos de centos de páxinas, que sería imposible ler nunha soa madrugada. É un auténtico atropelo democrático, señora concelleira e señores do Goberno. E veremos tamén as consecuencias que pode ter este acto, porque, claro, falamos dunha aprobación condicionada que afecta só as partes non afectadas pola condición vinculante pendente, tendo en conta que os informes sectoriais son favorables pero condicionados. É dicir, é unha condición de la condición de la condición. É dicir, unha chapuza, unha auténtica chapuza. A correr no último minuto, cos traballadores municipais tendo que asinar documentos nun festivo pola noite, asinar e elaborar os documentos nun festivo pola noite, entroulles a presa no último día, porque explíquenos por que tuveron que agardar ao día anterior ás 11 da noite de rematarse o prazo deste estudo de impacto ambiental. A realidade é que, non lle escapa a ninguén que entramos no período que entramos. Entramos en precampaña, as promesas feitas polo Partido Popular están como están, é dicir, nada de nada,
E entón, claro, agora, pois, a correr, custe o que custe, pedimos os préstamos que haxa que pedir, facemos o que faga falta, pero as promesas do PP, pois, polo menos que estean avanzadas e que poidamos venderlle a xente que estamos en proceso de facer o que en 3 anos non fomos capaces de facer, non? Igual ven aquí a conto recordar esa promesa do saneamento, señora alcaldesa. Os 2 anos, en 2 anos Ponteareas ia ter saneamento, resulta que xa pasaron 3 anos e malamente conseguiron que se aprobase unha nova fase dun proxecto que xa estaba en marcha. Esa era a súa promesa de que en 2 anos estaba todo Ponteareas co saneamento instalado. En fin, chegamos á precampaña e agora como eses auténticos, bueno, non quero dicir unha palabra que sone mal, pero vamos a decir como eses ilusionistas, non? Que, bueno, pues fan que a xente vexa algo que realmente non hai e iso é o que pretenden facer vostedes. E eu pregúntolles, que queren que fagamos nós hoxe aquí? Que agardan de nós hoxe? Díganos, que pretenden que fagamos nos hoxe aquí como concelleiras e concelleiros desta corporación? Que entremos a valorar as alegacións? Queren que entremos a valorar as alegacións? Queren que falemos do contido das alegacións, por exemplo, da solicitud da Comunidade de Montes que se desestima, por certo, para mellorar os accesos previstos a este espazo? Pretenden que fagamos iso? Queren que falemos de que finalmente, despois de tantas voltas, teñen que volver ás delimitacións que estaban previstas no Pexón? Queren que entremos a valorar iso? Non sei moi ben, por certo, un Pexón que vostedes tanto denostaban, que tan malo era, que era a ruína para Ponteareas, e agora, pois, é o que se aferran vostedes para poder facer as súas promesas electorais, non? Vostedes agora aproveitan e utilizan o todo posible para facer canta máis propaganda mellor a costa precisamente dos traballos doutros que tanto criticaron no seu momento. E agora veñen a dicir aquí na documentación pois que ao final non lles queda outra que manter a coherencia co modelo territorial previsto no Plan Xeral de Ordenación Municipal. Pero eu repito, que pretenden que fagamos hoxe nós aquí? De feito, se estamos hoxe aquí é por respeto á veciñanza, porque somos as e os representantes das veciñas e veciños que se elexiron democráticamente e estamos por respeto á veciñanza de Xinzo, por respeto á veciñanza de Xinzo que foi, precisamente o respeto a esta veciñanza, o que nos moveu a no seu día empezar a traballar neste ámbito que hoxe seguimos aquí tratando, non? Estamos falando dunha parroquia como Xinzo que foi históricamente maltratada, históricamente desprezada, non? Falamos de que se a Comunidade de Montes de Xinzo se ten as instalacións que ten é grazas a persoas e a entidades que traballaron para que, por exemplo, hoxe en día haxa ese centro cultural ou outras instalacións na parroquia. E por iso estamos hoxe aquí, por respecto a todas esas persoas e porque Xinzo precisa equipamentos, precisa instalacións para que a parroquia avance, non? E iso é o que fai que hoxe estemos aquí, insisto, se non fose por iso, nós hoxe non estaríamos aquí, porque é un auténtico atropelo democrático o que vostedes hoxe nos están propondo. Recordemos, 11:10 da noite, convocatoria de pleno, achega de documentación para que hoxe cheguemos aquí ás 9 da mañá a valorar un plan especial, neste caso da Portela de Xinzo, que ten centos e centos de documentos con centos e centos de páxinas. Esa é a súa forma de actuar, esa é a súa forma de entender a democracia. Nós, dende logo, non a compartimos, nós compartimos o respecto á veciñanza e por iso, insisto, estamos hoxe aquí, porque vostedes non merecerían que estivéramos hoxe aquí. E incluso vostedes non quererían que estivéramos hoxe aquí, vostedes o que quererían, se fose posible, sería aprobar isto nun despacho, pero afortunadamente a lei non lle lo permite. Reflexionen, membros do goberno, xa non me refiro únicamente a concelleira, alcaldesa, reflexionen, membros do goberno, se isto é o que merecen as veciñas e veciños de Ponteareas. Si merecemos esta improvisación constante, si merecemos esta chapuza constante, si merecemos estes atropelos democráticos constantes, si merecemos esta falta de respeto ás veciñas e veciños e á corporación, porque ao final a corporación estamos representando a esas veciñas e veciños que democráticamente nos escolleron. Nada máis por agora. Moitas grazas, señor Bouzo. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. Sí, moi brevemente, dicir, primeiramente, este expediente, que vos todos son plenamente coñecedores de todos os pasos que se foron dando, porque efectivamente tiveron acceso a él, ademais teñen acceso a xuntas de goberno, poden ver
prácticamente en cada minuto como se atopa este expediente, poden comprobar que este expediente nunca a pelota está no tellado do Concello, poden comprobar en todas as datas. Chega o documento, remítese ao equipo redactor. Chega o documento, remítese aos organismos sectoriais. Traes a aprobación, saques a exposición pública. É dicir, aquí nunca está parado, é prioridade máxima. No 2017 non foron vostedes precisamente ningún dos que están nesa bancada os que impulsaron este expediente, estaban no goberno, sí, pero non foron ningún de vostedes personalmente os que iniciaron este expediente, por iso, cando nós chegamos, estaba totalmente paralizado. Paralizado, só tiña un informe ambiental aprobado no ano 2018, solicitouse no 17 e obtívose no 18. Do 18 ao 23 que chegamos nós pasaron 7 anos. 7 anos que foi perdendo vixencia ese documento. Por indicación do equipo redactor, que a nosa vontade era de volver a solicitar unha avaliación ambiental nova, precisamente porque nese período aprobárase o plan xeral e teñamos constancia de que ao mellor o informe ambiental podería mudar, e non seguimos as indicacións do mesmo equipo redactor que tiñan vostedes contratados para que todo tuvera unha continuidade e non se pensaran vostedes que estábamos aquí elucubrando outras cousas, e seguiuse precisamente o que os técnicos nos estaban a dicir, é dicir, solicitouse esa prórroga. E claramente, en 2 anos, pois, oxalá, a Confederación Hidrográfica ou o Ministerio nos contestase diligentemente. Pero non foron poucas as reunións que tivemos tanto na Confederación, presencialmente, como incluso en carreteras do Estado e na delegación. É dicir, nós estivemos sempre detrás deste expediente e o poden comprobar vostedes, pero por escrito, non é que o diga eu. Entón, facernos aquí que non fixeron nada, non, precisamente estivemos detrás sempre deste expediente. E poderíamos deixalo correr, poderíamos volver agora a solicitar outra avaliación ambiental, que é prácticamente lícito, pero non queremos, porque o que queremos é que Xinzo conte co centro de día xa, porque temos os cartos, porque buscamos a financiación e porque a parroquia o precisa. E por eso estamos aquí, por responsabilidade coa poboación, porque é necesario que ese plan especial vai adiante para que este. Se vostedes quixeran ter eses equipamentos que tamén din, por que no plan xeral non contemplaron a ordenación detallada para agora poder facer directamente ese centro de día sen ter que aprobar este planeamento? Xa tiñamos un camiño andado. Así estaba feito coa área de reparto, por exemplo, para poder facer a escola infantil. Pois isto é o mesmo. Se vostedes tiveran tanta vontade, ou o señor Ucha, de que se aprobara o plan parcial da Lomba, tiveran contemplado xa no propio documento. Entón, empezar aquí a embarrar e a dicir cousas que non veñen ao caso, pois é perder o tempo. E polo demais, eu estou orgullosísima deste goberno e da tramitación urbanística que se está levando. En 3 anos nunca se rehabilitou, nin construiu equipamentos, nin se tramitou expedientes urbanísticos na historia coa mesma celeridade nin coa mesma capacidade. Polo tanto, isto é así, é público e notorio, poden comprobar vostedes. Outra cousa é que o queiran admitir. Lóxicamente nos van a dicir, ai, que ben o facedes, quedade aí, porque, como todos sabemos, vostedes queren estar nesta bancada. Polo de agora nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Taboas. Ten a palabra o señor Ucha. Para papá. Silvia, estabas tan detrás do expediente, tan detrás, que mira onde estamos. Nun pleno extraordinario, o 25 de xuño, ás 9 da mañán, cun documento firmado o 24 de xuño, nun día festivo. Mira tú o pendiente que estabas do expediente. Estabas tan pendiente que se te escapou un detallito. Venga, Silvia, mira, contos a outras, vale? É dicir, eu entendo que xa teñas a nota de prensa preparada, redactada. Eu entendo que queiras justificar o teu posto e que queiras seguir na estrutura orgánica desta mega organización que se chama Partido Popular. Eu entendo todo isto, entendo que teñas que decir o clip que haya que decir. Agora, non viñas con contos, pendiente non estabas. Asume a responsabilidade, porque se estiveras pendente, non estábamos hoxe aquí. Se estiveras pendente, isto estaría nun pleno ordinario. Xa non digo fai 3 meses ou fai 2 meses cando solicitaches a prórroga, pois no anterior. Xa non digo que te adiantaras a eso. Xa non digo que planificaras eso. Non. Vimos hoxe con un documento firmado onte. Que debiche pasar un día de San Xoán moi interesante. Pero non só ti, que te levas por diante moitas outras persoas. Que te levas por diante traballadores e traballadoras. E que a política
precisa de outras cousas, e que a administración pública precisa de outras cousas, que os coidados aos traballadores e as traballadoras, que os coidados á cidadanía, teñen que ver con outra cousa, que non é o rápido o útil, porque mira o que te pasa por querer improvisar. O que hai que planificar as cousas, non pensar na inauguración, non pensar na promesa electoral. O que hai que planificar as cousiñas e decir estes son os recursos que temos e estes son as necesidades que temos. Pero ti vas con un elefante nunha charrería, chegas a Xinzo e queres impor a túa dinámica e a cidadanía, a veciñanza de Xinzo te dice que si tú no, con chulería, con soberbia, pa diante. Aquí mando yo, que soy la jefa. Por que así? Porque a xente está cansada desas formas. A xente está cansada de imposicións. A xente está cansada de que tú lle digas o que teñen que facer. A xente necesita e quere outro modelo. Entón, que veña vostede aquí a decir non sei que... E só un dato, de 2018 a 2023 non pasaron 7 anos, Silvia, pasaron 5. Son moitos, pero son 5, non 7. Vale? 5. De 2018 a 2023, 5. Dixeche 2018, da igual, dixeche 7, da igual, era un erro, non pasa nada. Pero ves aquí que estou detrás, que non sei que... Pero mira, sabes a que non respondeches? Sabes a que non respondeches, Silvia? A como se vai a xestionar o centro de día? Curiosamente, non sei por qué, pero ese dato se te pasou. Nos metes... Manuel Ucha, el Pexón, el plan parcial. Pero, a ver, Silvia, mira, cando se aprobou o plan parcial e cando se aprobou o Pexón aquí, nós non estábamos, vale? Nós non tivemos responsabilidade de goberno. Eu entendo que a vostede lle moleste, que Pontareas en Común non teña mochila de goberno. Eu entendo que lle moleste. Eu entendo que lle moleste que Pontareas en Común diga as cousas, que Pontareas en Común non teña mochila de goberno. Oye, que nós estamos dispostas a tela, No día que gobernemos, teremos a mochila e nos responsabilizaremos das cousas que fagamos. Pero agora mesmo, no 2026, non a temos. Non a temos. Non sei se é bo ou malo, pero non a temos. Non pasamos polo goberno. Por desgraza, seguramente, para Pontareas en Común e para moita xente da cidadanía. Se nos queremos gobernar, por suposto que queremos gobernar. Para eso nos presentamos ás eleccións. Por suposto que queremos tomar decisións. Pero non as queremos tomar por caprichos persoais. As queremos tomar porque temos unha proposta colectiva que consideramos que é positiva para os veciños e as veciñas da vila. E non é porque consideremos de forma caprichosa, sino porque levamos décadas estudiando e analizando como creemos que deben de ser as sociedades e readaptamos esas propostas políticas á realidade actual. E unha cousa que temos clara é que o tempo dos traballadores e das traballadoras é prioritario para nós. Nós o que temos claro é que as vidas teñen máis que ver con outras cousas. As vidas teñen máis que ver con poder ser feliz. Nos propoñemos eso, con ter servicios públicos de calidade e non regalar os servicios públicos ás empresas privadas. Nos tacharán de utópicos, nos tacharán de idealistas, do que queiran. Nos dirán que nos vayamos a donde nos temos que dar. Mira, aproveito para dar un abrazo fraternal ao povo venezolano, que está sufrindo agora mesmo moitísimo. Aproveito. Sempre que nos mandades a Venezuela, mira, pois agora é o momento de acordarse de Venezuela. Hoxe é o día para acordarse de Venezuela, porque a vida vai de outra cousa. Xinzo necesita un centro de día, claro que necesita, pero non promesas. E vostede sabe perfectamente cal é a miña vida persoal. Incluso de forma egoísta me interesaría a min que houbera un centro de día en Xinzo. Claro que sí, claro que sí. Pero as cousas hai que facelas con tempo, con pausa e que sexan viables. Non impoñer unha proposta. E repito e reitero, quen vai a xestionar este centro de día? Vai a ser para toda a cidadanía de Xinzo? Ou vai ser solo para quen a poida pagar? Porque eso tamén hai que decilo. Vai a ser para todas as persoas que o precisan ou vai a ser para aquelas persoas que o poidan pagar e as que non o poidan pagar van a seguir sin ter ese servizo? Eso é o prioritario. Eso é o fundamental. Porque mentras falas do centro de día de Xinzo, tedes o centro de día de Pontareas abandonado. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Sí. Durante un tempo pasando entre andamios. As usuarias e os usuarios. Sí, vos será culpa do bloque tamén. Será sempre culpa dos de antes. Pero es que a realidade é a que vostede está dicindo que está pendiente do expediente e nos ten aquí ás 9 da mañá dun xoves, despois dun festivo, improvisando e demais. Vostede non asume ninguna responsabilidade política. Eu só vos pido unha cousa. Abandonade a foto, abandonade o postureo, abandonade a propaganda e, por favor, abrides as orellas, escoitade a cidadanía, deixade de engañar e poñedevos a traballar de verdade. Coa vosa ideología, se queredes, evidentemente, porque por eso estades aí. E por suposto que vamos a discrepar. Agora, unha cousa é que vos consideredes que o mellor é que un centro de día o gestione unha empresa privada e que justifiquedes por qué, e que nós vos antepoñamos outro modelo, eso é unha cousa, e outra cousa é todo o que estades facendo. Este expediente demostra o sinsentido
da túa gestión na Concellería Urbanista. Vostede sabe para que vai pasar a historia, Silvia? Non vai a pasar a historia por rehabilitar un edificio. Vai pasar a historia por tirar un edificio. Por un edificio que era de todos e de todas. Vostede vai a pasar a historia por eso. Xa pasou a historia deste municipio. Cando vostede se arrepinta desa decisión, cando vostede sea consciente, cando vostede este afastada do ruido político, se algún día consigue estar afastada do ruido político e se algún día consigue saírse desa burbulla, cando vostede reflexione sobre esa decisión, dirá que error. Que error. Porque os edificios non só son paredes. Os edificios son moito máis. Os edificios son a identidade dos povos. E detrás desa pala que vostede meteu unha noite para parar un movimento veciñal, detrás desa pala que vostede meteu no tellado para destrozar un tellado e para parar un movimento veciñal, detrás de eso hai unha cidadanía digna, unha cidadanía que se organiza polo ben común e o único interese que ten é vivir mellor e máis feliz. E para iso é a política, para vivir mellor e máis feliz e para que o fagamos todas. Todas e todos. Porque agora que as nosas crianzas, por exemplo, están de vacacións, hai moitas crianzas que poden ir a campamentos e moitas crianzas que non. E esa é a política que defendedes vos. A política que defende Pontareas en Común non é esa. A política que defende Pontareas en Común é que toda a cidadanía ten que ter todos os dereitos, toda a cidadanía. E insisto e acabo xa. Deixade xa de pensar en Madrid, deixade xa de pensar nas eleccións xerais, deixade xa de estar na maquinaria do fango que ten que ver con gañarlle unhas eleccións ao Partido Socialista en Madrid. Abandonade xa esa lógica, abandonade xa esa tipo de sociedade que o único que quere é enfrentaros de abaixo, abandonade xa eso, centradevos en Pontareas e discutamos sobre política de verdade, pero discutamos de verdade, sobre política. Abandonade xa o Faro de Vigo e abandonade xa o postureo, por favor. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra o señor Bouzo. Sí, señora concelleira, a culpa sempre é doutros e doutras. A culpa nunca é súa, sempre é doutros e doutras. Sí, un chiste. Claro, vostedes din que a culpa non é súa porque, claro, que este documento, este trámite de impacto ambiental que xa se iniciou no 2017, 18 case. Sí, efectivamente, iniciouse esa cuestión. E despois dicir que a partir de aí que estuvo todo parado, ao menos se lembra, se non pode preguntarlle ás súas compañeiras de partido a nivel galego, na Xunta, non sei se lembra que este Concello estivo varios meses atendendo as reclamacións da Xunta para aprobar un plan urbanístico e que finalmente no ano 2021 se aprobou un plan urbanístico. Non sei se a vostede lle resulta unha cuestión menor. Será unha cuestión menor, pero o seu partido votou non sei cantas décadas sin ser capaz de aprobar un plan urbanístico en Pontareas e prexudicando as veciñas e veciños de Pontareas. Entón, bueno, igual para vostede é unha cuestión menor, non? Xa non vou a excusarme na pandemia, que iso pois xa parece que quedou moi atrás, ainda que paralizase a administración durante un ano, pero claro, que vostede diga que isto estivo parado desde que en outubro de 2017 desde que en outubro de 2017 esta empresa redactora elaborou o primeiro proxecto, bueno, pois é faltarlle un pouco a verdade, non? E a culpa tamén é dos informes sectoriais, que hoxe se esperase ao último día, a véspera de rematar o prazo, tamén é culpa dos informes sectoriais. Señora, que o informe da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil tiveron en 4 meses. En 4 meses tiveron o informe da Confederación Hidrográfica. Que o informe de carreteras tiveron menos dun ano. No ano 2025 xa tiñan informe de carreteras. O primeiro informe da Confederación tiñano no ano 2024. En outubro do ano 2024 tiñan vostedes o informe da Confederación. Entón, que veñen a falar de outras administracións, os informes sectoriais? Foi unha neglixencia súa de non darlle prioridade a este asunto e de querer, como xa lle dixemos aquí, enfrontalo con soberbia e pasando por enriba da veciñanza e chegando ali con unha actitude impropia dunha concelleira querendo impoñer a súa realidade, non? Claro, vostedes din, bueno, que somos moi responsables porque poderíamos deixar correr isto, que caducase o estudo de impacto ambiental. Claro, non é porque sexan moi responsables.
é porque hai unha promesa electoral que está facendo tic-tac, tic-tac, porque falta un ano para as eleccións municipais e desa promesa o que temos é nada de nada, fume. Fume e máis fume. Mira, vostedes falan de que bueno, o anterior goberno, que claro, non fixo nada con isto. Bueno, pois o anterior goberno, efectivamente, impulsou este proxecto, porque hai que dicilo, vostedes agora continúan con isto porque no seu momento se iniciou, porque outro goberno decidiu pois destinar a este espazo, que por certo, aínda non falamos do espazo, para a xente que nos estea a ver e non sexa de Xinzo, estamos falando do espazo que está por detrás do Centro Cultural Xinzo, un espazo que agora mesmo na súa maioría se destina a aparcadoiro ou a espazo para festas e as fincas colindantes, non? Pois estamos falando hoxe deste espazo porque hubo un goberno anteriormente aquí que decidiu pois destinar ese espazo pois a unha área de centralidade dotacional para actividades sociais, culturais e deportivas e por iso hoxe estamos falando de que a veciñanza de Xinzo poida ter feita realidade ese espazo, non? Entón, claro, parece que isto chegou aquí da nada, parece que vostedes viollen aquí de salvadoras, vostedes o que fixeron foi poñer en risco precisamente esta cuestión. Vostedes o que fixeron foi poñer en risco que hoxe remata un prazo que si polo que fose houvese unha catástrofe, que mellor que non houvese, e hoxe non pudese ser aprobado isto no pleno, pois teríamos que volver a empezar de cero. E a súa promesa electoral quedaríase en fume. Entón, pois bueno, que veña vostede aquí a darnos exemplo de planificación cando estamos ante unha xestión chapuceira e que vai de atraso en atraso e de atropelo en atropelo, pois bueno, é para tomalo a broma, non? Claro, e vostedes falanos tamén da planificación. Vostedes son uns expertos e expertas na planificación. Tanta planificación teñen que nin siquiera incorporan no informe unha memoria específica de cambios e así lo recordan tamén nos informes técnicos, que non existe neste expediente unha memoria específica de cambios. Entón teñen que ir recollendo os propios técnicos os máis relevantes nos seus informes e sin quedar unha constancia de cales son eses cambios. En fin, o que xa lle dicíamos, señora concelleira, e que aínda non nos respondeu, eu non sei que pretende a que veñamos hoxe aquí, xa sabemos que lle dá igual ao que veñamos, vostedes o que van a levantar a man a aprobar e punto, non lles importa nin o que fagan estes membros da corporación, nin o que a veciñanza poida opinar deste proceso. A vostede o que lle importa é o cachondeo co seu colega, co seu compañeiro de bancada e de partido, porque non o están vendo, pero eu estou falando ya a vostede e vostede está de risas co seu compañeiro Francisco Jesús. Esa é o talante, non? O talante que vostedes, sí, co señor Francisco Jesús represas, efectivamente. O talante que vostedes teñen, non? Xa se ve, cando nos convocan un pleno ás 11 e pico da noite para as 9 da mañá, xa se ve a súa actitude democrática, xa se ve hoxe aquí e xa se ve na resposta que nos vai a dar agora e no que lle dicía o compañeiro tamén de bancada, non? Que a vostedes o que lles importa disto é o titular, a foto, a propaganda e pouco máis. Iso é o que queda, a ver en que remata todo isto, como dicía antes, estamos falando dunha aprobación condicionada. Bueno, dá para un titular, para vostedes a parte boa de que sexa condicionada e que así dá para máis un titular, entón poden ir alongando no tempo e podrán chegar ás eleccións municipais vendendo que están traballando duramente. Seguramente que neses titulares non porán que esperaron ao último día para aprobar esta documentación, non? Por lo tanto, pola nosa parte nada máis, non imos a entrar a valorar o contido das alegacións nin a súa resposta por cuestións evidentes que xa comentamos antes, e o que lle pedimos é respecto non só a esta corporación, sino respecto á veciñanza de Xinzo e un cambio de actitude na súa xestión de goberno. E como lle dixeron xa os compañeros, se non é capaz de cambiar a actitude, pois terá que irse para casa. Moitas grazas, señor Gouzón. Ten o turno de palabra por 5 minutos a señora Fernández Tabuas. Miren, en moito menos tempo do que levamos nos aquí, do que estiveron vostedes, neste caso precisamente en Xinzo, fixemos moitísimo máis que esta tramitación urbanística. Vostedes intentaron adquirir uns terreos para facer o centro de día daquela e mandaron a unha emisaria. Non foron nin vostedes a pola cara.
Mandaron a unha traballadora municipal a que fora a negociar cos veciños. Sí, o saben de sobra. Non foron nin os propios concelleiros a tratar o tema cos propietarios. Entón, nós, a día de hoxe, temos adquiridos todos os terreos para poder facer o centro de día, cousa que vostedes non fixeron, non compraron máis que un que era, bueno, a fin. Entón, que queren que lles diga? Leccións poucas ou ningunha. En canto a tramitación urbanística, precisamente, o único que falta, efectivamente, mire que rápido nos contestaban os informes sectoriais, non para o meu gusto, pero sí se o poño en consonancia co tempo que tardaban en responderlles a vostedes. A mellor pódese preguntar vostede por que a nós nos tardaban 4 meses e a vostedes outro tanto do tempo máis. Entón, precisamente, o único que nos falta é o do Ministerio do Estado. O resto son favorables condicionados e o que queríamos era traelo aquí a aprobar definitivamente sen estar condicionado. E foi o Ministerio, o propio Ministerio, que nos dixo que o día 22 nos iba a chegar o informe favorable. Pero faltaron a súa palabra. Eu non o teño por escrito, precisamente, pero esa era a súa palabra conmigo, de que o día 22 iba a estar aquí o informe e podíamos traerse a aprobación definitiva de todo, sin ser parcial, porque para o noso pesar, o noso que queríamos era aprobarlo xa definitivamente para poder licitar as obras e construir o centro de día. Que iso que non queren vostedes, que construyamos o centro de día, pero sinto moito, pero virán a inauguración, máis pronto que tarde. Sí, non se preocupen que tamén vou a falar eu. Primeiro, claro, primeiro, bueno, eu non teño prisa por marchar de Madrid, señor Ucha. Gustaríalle vostede que marchase eu a Madrid, sí, porque eu non sei se recorda, por iso, non sei se recordan a matraca que estiveron durante todas as eleccións na campaña dicindo, no, que va, esta ven para marcharse. Pero claro, a sorpresa foi esa. Como se achegan precisamente as eleccións, entón xa están dicindo, no, esta, no, que va, si ela está pensando máis en Madrid ou na Xunta, porque xa van a utilizar iso. Bueno, en realidade, si o traemos porque sí que urxía, e o que acaba de terminar dicindo que o debería decir ao principio Fernández Táboas, é porque nos dixeron que o 22 íamos a ter ese informe definitivo, que nos permitiría aprobar definitivamente este plan especial. Por qué? Porque non queremos cumprir unha promesa electoral, non. Queremos cumprir o que nós queremos no goberno, que é facer o centro de día. E temos o diñeiro, e vostedes o saben. Nós temos o diñeiro para o centro de día, tanto de Guláns como de Xinzo. Isto que non podemos é permitirnos o luxo de perder o tempo, precisamente. Non queremos perder o tempo. E con respecto ao centro de día, pois é o que estamos negociando co consorcio, ou ben o consorcio co propio persoal municipal. Esa é a nosa intención. O que queremos é ser o máis áxil posible, pero, sinceramente, tardamos, non nos gusta celebrarlo o pleno extraordinario. O fixemos outras veces, sí, pero non nos gusta recurrir a un pleno extraordinario urxente porque nós tamén confiamos na palabra de outras administracións. Si nos dicen que vai estar aquí o informe, pois estamos tranquilos. Cando empeza a prisa? Pois cando vemos que o 22 non está ese informe preceptivo que para nós era fundamental, e así pois estivemos alá, estivemos aquí, estivemos en todos os sitios, para que ese informe chegase a tempo. Non chegou e por iso temos que recurrir a este pleno extraordinario urxente. E sí que pedimos a votación a favor. Por iso estamos aquí. Sí que pedimos, porque sabemos de sobra que o iniciaron vostedes. Efectivamente, o plan especial de Xinzo o iniciaron vostedes. Non estou a decir Manuel Ucha. Estou a decir pois o bipartito do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E sí que gustaríanos, porque isto non deixa de ser un trámite. É un trámite para que ese informe que caducase hoxe, pois non caduque. E pola miña parte, pois nada máis, pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Moitísimas grazas a todos e a todas.